Ola e benvidos a Como Cho Conto. Bueno, hoxe sabedes que estou solo, non? Pois Fátima mandou un mensaje fai un momento, dixo que iba a vir, pero ainda non veu. Non pasa nada, aquí empezamos, que non fai falta Fátima. Así que comezamos Como Cho Conto. Comezamos cas noticias máis destacadas. E temos que destacar... Vale, perdón, xa chegín, vale? Perdón pola tardanza. Ti, sigue, xa engancho donde vayas. Bueno, estábamos comentando que hai unha noticia moi destacada que é a dunha rapaza que roubou 40 Satisfyer para repartilos entre as súas veciñas. Entonces quedarían contentas. Xa estamos. A ver, a rapaza tiña problemas, vale? A ver, pensaba que eran uns masajeadores de varices. Tanto Basile, tanto Tranquila, Basile. Ainda por iba a chegar tarde, pois así tamén. Bueno, que pasa? Chegín tarde, xa dixen que tiña un mal día, despois xa te contarei. Que depois me contar... A mí non me tens nada que contar, Bueno, un grupo de aluniferos foi detenido por roubar 42.000 euros en queixos. Mangaron un coche na Coruña e foron roubar os queixos a Lugo. E xa de aí tiraron pa León e roubaron 32.000 euros máis en Xamón Serrano. Vamos, unha ruta gastronómica por todo lo alto. Non sei por que o dis con ese rentintín. A xente cando vai roubar normalmente por necesidade, sabes? Home, 42.000 euros en queixo xa é moita necesidade tamén, O mellor tiña unha familia moi grande, ti que sabes. Aquí xusgamos como así a lo loco e así vai o mundo, de verdad, que asco de sociedade. Acabaron as pastillas esas para relajarte. Sí, acabaches máis ti, por si non te acordas. E como ainda non cobrín este mes, pois non pude comprar outras. Ah, pois a mí xa me pagaron. Como? Que a mí xa me pagaron. E a mí por que non me pagaron? Isto é discriminación, Pero, de verdade, Dios, es que me... Joder, me cago... Está, que idioma falas? Que te importa que fale, Non falo idioma ningún, falo de sempre. Me cago en Dios, de verdade. Parece un botamo. Que tes? Sigo o programa, cala a boca, Bueno, hoxe a nosa reporteira foi, pois, a donde están as noticias máis importantes. A calle. A ver que nos trae Carmen. A calle tiñas que ir ti. Pois sí, hoxe estamos aquí, no mesmo lugar onde fai unhas semanas vos falábamos do mal tempo. Tras unha gran cantidade de chuvias e inundacións, hoxe parece que a cousa mellorou bastante. Bos días, señora. Bueno, isto xa é acoso, Isto é acoso. Hola de novo. Bueno, hoxe veño a preguntarlle que opina deste cambio de tempo. Pois que vou a opinar? Pois que é unha estafa. Eso opino. Como unha estafa, pero non lle alegra que mellore o día? Pois non me alegra que mellore o día, pois non. Sabes por qué? Porque non podo andar de cafeterías todo o día, que é o que a mí me gusta. Mira pa aquí, E teño a obrigación de levar os meniños ao parque. E por se aínda fora peor, teño que andar de compritas, para comprar roupiña nova, para darlle envexa ás veciñas, porque non vai a ser. Porque a mí o que me gusta en realidad é andar co pixama por debaixo do chaquetón. Eso sí que é vida. A ver, señora, pero algo bo terá que ter isto de que faga mellor tempo, non? Pero non che estou dicindo que non ten nada bo. Bueno, vale, señora, eu xa deixo de molestar. Moitas gracias polas súas palabras. De gracias nada, De gracias nada. A próxima vez que aparezcas por aquí, plantoche unha denuncia. Tranquila, señora, que eu xa marcho. Pois a ver se é verdad, a ver se marchas dunha vez. E por favor, a ver se falamos de outra cousiña, que o tempo xa está moi visto. Señora, eu falo do que me mandan. Ese é o problema, Que vades como burros, ese é o problema. Falo do que me mandan, E se che mandan tirar por unha ponte, que fas? Pois tírome, veña. Eu non volvo máis aquí, xa vos lo digo, Bo tempo, que bo tempo, nin que... A ti tampouco che gusta o bo tempo, lá? Pois claro que me gusta o bo tempo, como non vai gustar. Pero isto ainda non é bo tempo, entendes? Non entendo, nin eu, nin te entende nadie. A ver, que vemos un rayiño de sol e pensamos que a enche Castilla e que xa secou todo. Pero que pensa iso? Penso eu, eso. Por eso hoxe foi o meu gran problema desde que empezou o día pola mañán. Vamos, por parva, vamos. Parva, que parvo serás ti, mas parvo que as puñeteras jaliñas, de verdad. É que teñen que ver as jaliñas con isto? Pois teñen todo que ver as jaliñas, polo do bo tempo, polo da sequía, do rayo de sol, todo. Baixín a leira, porque hoxe tiña que atender as jaliñas. E cando cheguín había a jaliña que había marchado pola leira abaixo, eu claro, como facía un rayo de sol, pa que vou poñer as botas de goma, non, vou en tenis. E cando cheguín a mitad da leira, perseguindo a puñetera Non che dixen que non jaliña... importaban as túas historias. Perseguindo a puñetera jaliña, necesito desafogarme. Entón incrustouse un pé. No medio da lama, claro, que toda lameada. E para non cair, botín outro pé.
E entón chegou má lama a mitad da rodilla. A Jaliña metas para pop, pop, pop. E para salir, claro, que iba a facer? Intentar salir dali, desincrustei unha perna que deu mo tenis incrustado no medio da lama. Empecín a gritar, a baixar todo de arriba, de baixo, de un lado, de outro, a chamar polos veciños, ni Dios me hacía caso. Ao final tuve que tirar ao chan, chea de barro, de lobo, de lobo, das cajadas dos gatos que teño o viso de cajar por todos lados, tuve que enterrar a man para quitar o tenis e cheguín a xuntar a Jaliña, chea de lama de arriba a baixo, que parecía un monstro. Botina para dentro. Para meter a Jaliña me cago na... Venía yo esteño a todas as Jaliñas do mundo. Entendiches? Porque estou así. Acabaches. Sí. Bueno, pois vamos a ver que trae Pablo. Que importancia que lle das á miña vida aos meus problemas. Usted onde quere que lle poñan a nova casa que está ofrecendo Gonzalo Durán polo cambio climático? Creo que non se vai mover de aquí, pois que sepas que tamén vas pa o fondo, ademais, vas pa o fondo, jefe. Usted sabe que cas inundacións que hubo aquí na Ría da Arousa, que o cambio climático, que vai desaparecer... Vilanova vai desaparecer. E tamén o resto de pueblos, probablemente. Pois non, o sea, non solamente Vilanova, No, vai desaparecer Villa García, vai desaparecer Carril, a Illa de Arón. Carriló, joder, Carriló. Vamos a vivir en Cortejada, enriba dos pinos. Bueno, pois, caso a amabilidade, Gonzalo Durán dixo que iba coller aos veciños todos as súas casas que se viren afectadas e poñerlle unha casa donde queran. Usted onde quere que lle poñan a súa nova casa? A min, a nova casa, primeiro, mira, non estaría mal a de Gonzalo Durán, sabes? Pero a de Gonzalo Durán tamén en Vilanova. Claro. Pero vai a pique tamén. A de Gonzalo Durán sería cojonuda, para min. Pero vai a pique tamén. A pique tamén, no? Todo inundado. Donde quere usted que lle poñan a casa? No monte, carallo. En que monte? Inda que sea en Lobeira. Lobeira, na cruz, arriba. Na cruz, arriba de todo. Así xa pode rezar usted. Así, rezo coa cruz, e xente me botas unha man. Gonzalo Durán, na súa infinita amabilidade, dixo que vai poñerlle unha casa a todos os veciños que se vexan afectados. Ustedes, vos vivides aquí en Vilanova? Sí. A pregunta é clave. Ustedes donde queren que lles poña a súa nova casa a Gonzalo Durán? Eu en Lobeira. Se nos está acumulando Lobeira, En Lobeira, home, claro, en Lobeira. Xa o outro tamén quería Lobeira, non vai a ver si... A ver, pero en Lobeira, arriba na cruz, no Faro das Lúas... Da igual, facemos comuna, Estades no Faro das... Si, estades... A ver, pois xa vos tocou, Faro das Lúas. Porque aparte ali arriba do cruceiro, da cruz, xa hubo un home que quería e non hai... Bueno, menos que vivades con el. Estades dispostos a vivir con un profesor de inglés? Con Pepiño, vamos, estou fin do mundo. Claro que sí. Carlos, ti sabes que con estas inundacións que hubo últimamente, pois o mar quere recuperar todo o terreno que se lle tal, vamos a ir ao carallo, basicamente. Sí, moi ben. Cambio climático vai a fundir todas as vilas, Vilanova e todo isto. Bueno, pois resulta que nos enteramos aquí en Como Cho Conto que Gonzalo Durán, na súa infinita amabilidade, dixo que lle vai poñer unha casa donde o queira determinado veciño, que lle vai poñer unha casa nova para... porque as que hai van a ir ao carallo. Entón a pregunta é clara, usted donde quere que lle poña Gonzalo Durán a súa casa? Xa, xusto onde acabe a Playa Nova, aí quero unha casa. Bueno, agora vou facer unha pregunta. O sea, usted confía plenamente en que aquí, cando pase eso, que é dentro de moitos anos, vai haber outro alcalde tamén tan ejemplar como Gonzalo Durán, que tamén vai a ofrecer casas continuamente, non? Ao mellor non, aí a chanta. O mellor non, pero para eso temos uns concejales tan bons que van dixer iso escrito para que as próximas generacións o fajan. Para que sempre haya casas, non? Iso é un home moi confiado. Eu eso non creo, pero bueno, tendríamos que ir para Lobeira, logo, se a agua sube tanto. É que o que pasa, eu digo que sí, que é tal, pero o que pasa é que xa está vendo overbooking en Lobeira. Sí, non, Sí, bueno, porque todo o mundo que entrevistamos quere Lobeira, e Lobeira non dá. non dá para tanto. Se non fora Lobeira non tás outra opción. Pois non. Con isto do cambio climático que nega o señor Donald Trump, ti non o negas, non? No. Así me gusta, porque estarías equivocada, claro. Bueno, rapaza inteligente. Bueno, pois resulta que Gonzalo Durán, alcalde de este municipio, usted vive en Vilanova, supoño. Sí. Vale. Pois Gonzalo Durán dixo que lle iba a poñer unha casa a cada veciño que se lla funda a súa, que van a ser todas, porque vai ir todo ao carallo. E entón, a pregunta é clara, onde queres ti que che poña a túa nova casa Gonzalo Durán? No Terrón. Pero o Terrón é o primeiro en ir. Non vale, outra. Centro
Chachan, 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 chachan. O centro tamén vai a pique. Vai todo. Entonces non sei a donde, a ver, donde me recomendas? A ver, a opción máis votada é a Lobeira. Non me queda ali arriba, claro. No, pero aparte xa non se pode que hai overbooking xa. bueno. Xa non... Pois non sei, non sei. Se abre, Pois mira tamén. chavales, se abre. Negas o cambio climático. Non lo niego, Non lo niegas. para nada. Usted onde quere que lle poña a súa casa nova, Gonzalo Durán? No Monte Lobeira. Outro máis con Monte Lobeira. Hai overbooking. Hai overbooking con Monte Lobeira. Hai moita xente que... Ao lado de meus pais, en András, que aí tampouco chega agua. Estás completamente seguro? Poderíamos decir que sí. Non é triste independizarse para acabar outra vez ao lado da casa de teus pais? A verdade é que bastante. Non tes outra opción? Pois eu en Puebla de Sanabria, en León. Puebla de Sanabria, León. Buena lesión, Puebla de Sanabria, León. Bueno, pois hasta aquí este especial como cho conto de preguntarlle á xente sobre onde vivirá cando Gonzalo Durán lle poña unha casa nova. Resumindo, Lobeira superpoblada, un pa as Bahamas e outro pa Puebla de Sanabria de León. O sea, guai. Gracias. Ves como está subindo o nivel do mar a lo loco? Pois sí, sí que é preocupante, sí. Home, tanto. E ti pa onde irías a vivir? Si sube o nivel do mar? Home, claro. Pois non sei, home, de outro modo, para arriba, non, András, Lobeira, non che queda outro, onde vas ir? Pois eu vivo ali na Arousa, quedaría chalí, Así xa tería... Tírame pola ventana, xa agua, a nadar. De maravilla. Pero mira, pola ventana podes te tirar xa, así que damos un estorbo máis de diante. Pero ainda non sube o nivel do mar. Pois mira, cando suba, se ainda non te tiraches pola ventana, acorda de comprar un barco, por si non a ver como vas a coller provisións. Xa o comprín. Ai, claro, é verdad, como algúns xa cobraron. Bueno, vamos cos deportes. Vamos cos deportes, te cambia de tema. Ai, que asco todo. Hoxe Luís vai nos enseñar a última tecnología que se usa nos partidos de fútbol. Podemos usar un pouco da tecnología para darlle el brío tamén no cerebro. Veña, dállelo. Vamos. Ola. Hoxe quero vos ensinar o máis importante dun partido de fútbol. Donde se toman as decisións importantes. Ola, isto é o bar, non? Home, é obvio, non? Aquí está vostede solo? Si, estou solo, non o ves? Estou solo. É dicir que vostede é o que toma as decisións? Si, toma as decisións, claro. Bueno, a veces ven a muller a botarme unha man, entendes? Cando hai moita xente. Oes, eso corta o que ven sin seguro, E entre os dous son os que toman as decisións? Bueno, as decisións toma as eu. Ela ven de apoio, nada máis. Vostede solo toma as decisións? Si, claro, quen as vai a tomar? Teño que tomalas eu, pois eu o responsable desto. Para queres tomar algo, rapaz? Non, gracias. Pois, xa vedes, aquí é onde se toman as decisións, a última palabra en cada partido. O bar. Claro, este que máis parvo que as caliñas, fijo que tamén cobrou, non? Non. Ese non sona máis falso. Bueno, que xa non tiñamos excusa para que non viñeras máis. Como? Que a partir de ahora, se queres vir, pois é gratis. Oye, pero que me estades vacilando? O sea, Universo, se me queres decir algo, dimo, ponme un cartel de neón, sabes? Porque me estoy perdiendo co día que me estás mandando, e ahora esto. O Universo está che dicindo que te vayas pola porta. Mira, pois non me dá gana de marchar, e máis, vadesme soñar, ti, as galiñas, o programa e todo Dios. E de que vas a vivir? Da venta ilegal de ovos, queres ovos? Pois non. Buenas! Hoxe tiñamos que falar tamén daqui da Eira do Campo, pero vou te dicir todo de mala hostia, non teño ganas de traballar. Teño que marchar a buscar a muller que foi ao médico e chamame ahora, que a vaya a buscar, hai que joderse. Eu tiña que gravar con vos. Bueno, sinto moito. Pa outra semana falaremos. Marcho que teño moito traballo. Veña, hala, chao.
Este escaqueándose do traballo, fijo que tamén cobrou, non? Pois sí, e non se está escaqueando o traballo. Estaba justificado. Xa sabes que as mulleres mandan moito, E se non lle faz caso, malo. É a familia o primeiro. Ostras, que non me acordaba co día que levo, falando de familia. Que? Toma. Toma. Tamén? Sí, unha galiña. Abre. Xa, a ver se hai 500 euros aquí dentro. Sí, no, mellor todavía. Isto é un test de ADN. Sí, collinche outro día unhas muestras no vaso. Mira a última línea. Somos familia, ti máis eu. Primos. Primos? Terceiros, a familia directa. Ves? Pon aquí abaixo. Ti nada, Ti vaite asimilando mentras pasamos con consultorio do amor. Primos? Primísimos. Boas noites, queridos espectadores, benvidos unha semana máis ao consultorio do amor, na cociña do amor, nas terras do amor, que bonito é todo o amor. Si seguides un par de semanas máis véndonos e conseguimos estar en antena, que sepades que vou conseguir os anos necesarios de cotización para cobrar unha pensión de mierda, pero ainda que sea en solidaridade con esta pobre vella, por favor, seguide detrás das televisións mirándonos. Hoxe temos con nós aquí a Custodio. Boas, Custodio. Hola, Margarita. Deseaba coñecerte. Ai, moitas gracias, rapaz. A ver, contame cal é o teu problema. Que estou enamorado dunha estrela da televisión. Ai, pois os vexo complicado, son todas moi inaccesibles. Quen é? É unha presentadora dun programa novo. Ai, pois non me dou conta ahora mesmo. É un pouco máis maior que a min. Ah, pois eso sí que é raro, porque collen a todas moi xovenciñas pos programas. Ela non, ela é madura e atractiva. Pois non sei, non cae con quen é. A ver, dime máis datos, home. Chámanlle Margarita. Ai, como a min. Vai vestido de negro, e leva un pano da cabeza, como as mulleronas de antes. Ah, como a min tamén. E presenta un programa de amor. Do programa Como Cho Conto. Pero, rapaz, esa son eu, non? Sí, sento mediante da televisión e non podo evitar enamorarme de ti. A ver, rapaz, que a ti algo che pasou na cabeza ou le achas un golpe ou algo, Ti non ves que eu son unha vella, por Dios. Pero, pa, amor, non hai edade, Margarita. A ver, que levo tropicientos anos casada, Custodio. Divórciate, cásate comigo. Pero, mira, rapaz, vaite para a casa. E mira que che miren ben o cerebro, porque hai algo non che fai conexión, non che fai conexión algo aí, Non, Margarita, eu non marcho aquí sin ti. A ver, por favor, seguridade, vida aquí a levarme este tipo de aquí, vida a socorrerme, porque isto non é ni medio normal xa, Non negas o teu amor, eu máis ti temos unha conexión moi especial. Eu non entendo quen elige de verdade os pirados que me mandas este programa, isto non é ni medio normal, Margarita, I love you. Margarita, estás feita unha rompecorazóns, encántame, que a verdade é que estás moi ben conservada para a edad que tes, que non sabemos a edad que tes, pero vamos, máis que xubilada 3 veces. Pero dá gusto, de verdade, ver que surge o amor, os telespectadores mirando aí por reporteiros, é unha cousa preciosa, a que sí? Primos. Mi madre, quedou o disco rayado, Molinche, o día, verdad? É a vida. Ai, que... Mira, xa cambiamos as tornas, eu xa me sinto ben, de maravilla. Bueno, pero non ten por que saberlo nadie tampouco, No, claro, como non estamos grabando en directo ni nada, xa sabe todo Dios. Martín, isto córtalo, vale. No, non cortes nada. Dalle pa diante, eu xa cho avisín. Idesme soñar. Primo. Mamá, veña da tenda. Truxiches todo? Sí. Aquí están os chourizos, o azucre e un poquinho de azafrán, que, por certo, vache moi caro, Xa. Ah, e díxome Siña Pilar que tes que devolverlle as botellas de gaseosa. Mañán xa os levas. Vale. E o membrillo? O membrillo? Ah, hasta aquí. Aí está o membrillo. Bueno, veña, pois imos colocar todo na alacena. Perfecto. Vámola. E isto aquí. Oh, non é por parecer bella, pero é que está todo carísimo. Ti
Tiña razón a boa que coas pesetas non pasaba isto. Mami, teñoche un regalo. Un regalo para min? Sí, toma. Volvinme ecoloxista. Moitas gracias, miña filla. Pero que aquí non me cabe ningunha botella de refresco. Ademais, ti tamén a trouxeches dentro dunha bolsa de plástico. Bueno, por algo se empeza. Trouxeches as lambonadas. Sí, aquí está todo. E o chocolate, as gominolas. Genial. Genial? Non notas nada? Non sei. Pois que se te faz ecoloxista non podes tomar nada disto porque todo ven en plástico. Pero non te preocupes, que se queres ser ecoloxista, eu te axudo. Marcos, lava ben as botellas de cristal, que a nena ecoloxista quere ir contigo á fonte a buscar auga. Non, má, deixa. Xa me volverei ecoloxista para a semana. Ecoloxista. Ainda que ben pensado, algo habería que facer, non? Ecoloxismo? Ecoloxismo era o de antes, o de hoxe non é ecoloxismo nin é nada. E ainda hai xente que nega o cambio climático, de verdade que ás veces se para darnos coa man aberta, Que? Reaccionaches? Eu teño que facer algo, Ai, é que a familia non se elige primo. A ver, cando facemos unha festa de primos, primo. Deixa de chamarme primo. Vale, primo, tranquilo, pero sí que te alegrarías, hombre, de saber que éramos primos. Pero sabes que así se alegrou? Teus pais, que xa os chamín e invitaronme este domingo a comer. Como? Como che conto. Primo. Primo. Hola, primo. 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 Non me contestas, primo. Vas-me facer un regalo de Navidad. E non cumplamos. E o regalillo outro día non sabía que eras meu primo, E gastimoche de casa, tú sabes. Primo. E dali tragasme dar usa tamén así algo de marisco, non? Pero non vayas a estropearlo, primo. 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 Seguro que non me pasou a festa de primos, pasas moi ben, Eu logo algo del comer.